Diga. Hola, boas tardes. Don Antonio García? Sí, soy yo. Hola, Antonio, que tal? Bueno, ben. A ver, ¿quién es? Mira, chamámoslle de aquí do Centro Galego de Loterías e Apostas del Establo. Quería facerlle unhas preguntiñas moi breves para comprobar, vamos, basicamente si recorda os números, porque quedan os tres finalistas, perdón, e temos que ir descartando. ¿Qué números? Yo me recuerdo de los tres números que hay apuntados en el boleto detrás, de los últimos tres, del centro del boleto. Pero no sé con quién estoy hablando, no sé si es de loterías usted o es una persona que quiere saber algo de mi boleto. Ah, no, nós non imos preguntar nada nós, por supuesto que xa sabemos todos os seus números correspondientes ao boleto, queríamos saber si vostede recorda os números premiados. No, mire, yo me recuerdo de lo que puse en el reverso del boleto y de la cifra que es y del día que lo perdí y dónde lo perdí, del número que tengo apuntado en el reverso. No me hace falta saber los números. Me acuerdo del día del sorteo y de la cantidad que tocó, el día del cumpleaños de mi madre, el 30 de junio del 2012. Bueno, mandámoslle moitas felicidades aquí da nosa parte para a súa nai, 30 de julio, díxonos, non? El día del sorteo. El día del sorteo, vale. ¿Qué día es el cumpleaños tuyo, ma? O meu é o 27 El 30 de junio. Ah, de junio, vale. Vale, sí. Pois felicite da nosa parte, por supuesto. E ahora que outra cuestión era a cantidad, eran, recordo que eran sobre uns 4,7 millóns, non? No, mire, la cantidad que me tienen que pagar ustedes esa sí que me la sé de memoria. 4.722.337,75 céntimos, más los intereses, más los daños y perjuicios. Ah, vale, pois, bueno, de todas formas... Eso sí que me lo sé. De todas formas, céntimo arriba, céntimo abaixo, pois tampouco non, bueno, non suelen ser moi exactos. Vostede saberá que... No, me mandaron una carta de Madrid con la cantidad exacta y no la tengo delante, pero me lo sé de memoria. 4 millones... ¿Dónde a ten? ¿Dónde a ten? Que a ten detrás? No, la tengo metida en la carpeta. Ah, vale, vale. Bueno, entonces... Pero la cantidad me la sé de memoria y ya tengo cuentas hechas de que me tenéis que dar más de 5 millones de euros. Ajá, bueno, millón arriba e millón abaixo, tampouco non vamos ahora a andar escatimando aí uns centimiños por tantos millóns, non? Pero que vos estáis rindo de mí. No, por supuesto que non, don Antonio mire, voulle pasar entonces ca miña secretaria para que lle confirme os números. De todas formas, vostede debería de saber os números do boleto. Eu entendo que recorde o que poñía anotado, porque se o leva aí colgado, pero se non, os números do sorteo son públicos, todo o mundo os conoce. Claro que sí. Que te estás riendo de mí? No, por supuesto, vostede nota que me estou rindo logo. Pues me da la impresión de que sí. Pois para nada, para nada. Que es una llamada de pitorreo. De pitorreo no, por supuesto que no, don Antonio, faltaría máis. Millón arriba, millón abaixo, pero que é esto? Claro, porque vostede, como sabe, o premio é de 4,7 millóns e vostede xa está dicindo que quere cobrar 5. No, lo que me corresponde por ley, los intereses legales del dinero desde el 2010 están en el 4%. No, eu creo que o intereses que os ten usted, que non os ten os cartos, claro. ¿Cómo? Como? Hola, Antonio. Hola, don Antonio. Me quiere decir de qué tipo de broma se trata esto? Nada, non é ningún tipo de broma. Paso entonces ca miña secretaria para que lle confirme os datos e, bueno, que sepa que está vostede entre os tres finalistas. Según, bueno, finalizado este proceso, pois... No, pero es que ese cachondeo de millón arriba, millón abaixo, a mí no me parece normal. Oiga, que no estamos hablando de una broma, eh. Claro. A lo mejor usted se lo toma de cachondeo, pero yo no. Ah, eu tampouco, Antonio, por suposto que non. Bueno, pásolle ca miña secretaria, xa lle confirma os datos e bueno, que teña vostede sorte e ojalá lle dean todo o que pide e si teñen algo máis por aí suelto, que llo dean tamén, vale? Se teñen algo máis por aí suelto, eso es lo que me suena a mí a cachondeo. No, don Antonio, pásolle ca miña secretaria, non colgue, espere. A ver. Millón arriba, millón abaixo. Hola, hola, buenas tardes. ¿Me puede facilitar su nombre completo y ocupación? Sí, soy Antonio García Frank. Frank. Sí, Frank. Ajá, vale, espere un momentito que apunto. Frank, vale. Bien, mire, ahora que no Mire, me hace el favor de decirme desde dónde me están llamando, pa antes de seguir hablando, hacer la comprobación de que efectivamente hablo con quien se supone que estoy hablando. Sí, le estamos llamando del Centro Gallego de Loterías y Apuestas del Establo. Del establo. ¿Cómo? Del establo, me dijo. No, ¿cómo del establo? Pero, vamos a ver, ¿usted no es Antonio García? ¿No está reclamando el premio de los 4,7 millones de euros? Yo tengo aquí los números, el 10, el 17, el 24, el 37, el 40 y el 43. ¿No son esos sus números? Sí, ¿y qué? Bueno, entonces, nosotros queremos darle el premio. A ver, a ver, a ver. Espere, espere un segundo. Pero vamos a ver. Bueno, no pasa nada, si eso voy llamando a los otros tres finalistas. No, finalista no hay ninguno más que yo, porque soy el legítimo propietario del boleto. Sí, pero nosotros eso no lo sabemos. Si no quiere el premio, yo ya le llamo a los otros. A ver, 70, este es el número, ¿no? Claro. Vale, déjeme hacer la comprobación, un segundo nada más. Bueno, no pasa nada, que yo le voy llamando a otro número y ya hablaré con usted más tarde. No, es un momento, nada más que es meter el número en internet y saber de quién es. Radio Voz Compostela. Compostela. Sí. Será de Radio Voz con Pistola. Mira, iros a tomar por el culo, vale. Adiós. Pero ¿cómo tomar por el culo, señor Antonio? Antonio. Hola. ¿Qué pasa? Hola. Que parásitos sois? Hola, quen é, ho? Quen está chamando aí? Quería algo? Quen é José? Quen chama? Eu non sei, María, pasaste ti o teléfono, tú eras atenta. Bueno, pois nada, veña. Xa chamará outra vez. Antonio! No, que se joda. Antonio. Antonio. Antoñito, está hablando mi culo, estás hablando con mi culo, ¿qué quieres? ¡Soy tu culo! Antonio. Tu culo. Antonio, un momento, Antonio. Que culo, Antonio? El tuyo. O meu, pero como vou estar falando co meu cu? Que somos contorsionistas aquí ahora? ou? Antonio. Hola, Antonio. Está vostede chamando a Talleres Paco desexaba algunha reparación? Yo no estoy llamando a ningún lado, sois vosotros, sinvergüenzas, que me estáis tocando los huevos. Antonio. Iros a reír de la madre que vos parió. Antonio, disculpe un momento, esta é unha broma, home, non se preocupe, chamámoslle de Radio Voz, como decía, é unha broma, non queríamos facer nin ofender a ninguén, simplemente era unha broma falando deste tema da primitiva. Pues para mí no se trata de ninguna broma, eh. Bueno, pero a ver, non é tampouco nada do que preocuparse, home, non queríamos facer ningún daño nin nada, simplemente pois queríamos facer unha especie de comentario sobre este tema da lotería. Pues del comentario va de chorizos. Pero, como de chorizos? Chorizos. Pero Usted non lle roubáronlle. queren dar o premio. Non, Antonio, escóitasnos. No, mire, eso ya lo contaré en su momento en el juzgado que corresponda. Ten algunha novedad, Antonio, sobre o asunto? No, no tengo, de momento no tengo novedad ninguna que contar. Tengo unas cuantas novedades, pero mira, si queréis saber, sabéis lo que tenéis que hacer, ir y comprar un libro. Y si no, como medio de comunicación que sois, ir a averiguar a donde tenéis que ir a averiguar. Vais al ayuntamiento y vos enteráis, vale? Bueno, Antonio, non queríamos ofender, eh? No, pues empezasteis ya de cachondeo. ¿Qué cojones queréis que vos cuente? Lo primero, ante todo, respeto. Y ahora iros a tomar por el culo, que cuando me lo habéis prestado, tengo el mismo derecho de mandaros a la mierda. Adiós.